Ola, amigos e amigas. Vou de viaxe na compañía aérea Pilier. Encántame esta compañía. Son moi atentos. Bo día, good morning. Benvida a Pilier. Welcome to Pilier. Vedes que atentos. Bo día, good morning. Non pode entrar co bolso, good morning. Ei, non podo levar o bolso. Non, good morning. Ai, Non pode entrar co sombreiro, good morning. co sombreiro tampouco. Non pode entrar con lentes, good morning. Ei, non me gusta nada esta compañía aérea. Non viaxo máis con Pilier. Falalles o comandante de Pili Air. Iniciamos a manobra de engalaxe. Abrochen os cintos. Os bolechas. Unha viaxe en avión. La la la. Li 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 li. Li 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 li. Xa rematei o avión. Ai, que chulo quedou. Olla, tatá, a que parece un avión de verdade? Eu son o comandante. Non sabes que é un comandante? O comandante é o que conduce o avión. Oh! Ondia, Pili, fixeches un avión. Déixame conducir. Eu sei conducir camións e autobuses. Non, conduzo eu, que son o comandante. Oh. Se queres, podes ser o auxiliar de voo. E que fai un auxiliar de voo? Os auxiliares de voo son os que atenden os pasaxeiros do avión. Dinlle onde teñen que sentarse, levanlle o xornal, danlle o almorzo. Encántame ser auxiliar de voo. Pero tes que saber inglés. Nos avións viaxan moitos pasaxeiros estranxeiros. Pero eu sei moito inglés, Pili. Mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Esos son os números. Tes que saber dicir bo día para recibir os pasaxeiros na porta do avión. Bo día. Bo día. Bo día. Sí. Ai, é que non me acorda como se di bo día, Pili. Good morning. Sí, good mona. Good morning non, Carlos. Good morning. Good morning. Vale, eu son o comandante e ti és o auxiliar de voo da compañía aérea Pili Air. Eu séntome na cabina e ti atendes os viaxeiros nos asentos. Ben. ¡Guau! Que? ¡Un avión! A min pareceme un helicóptero. É un avión. Non ves que ten as? Eu son o comandante. Eu son o auxiliar de voo. Good morning. Eu quero viaxar nel. Eu Tamén! Podedes viaxar, pero tendes que ir ao aeroporto. Escoita, Carlos, sabes como tes que recibir os pasaxeiros? Pois claro, recibos na porta do avión e digolles bo día, good mona. Good morning non. Good morning. Sí, é verdad. Good morning. Xa chegamos ao aeroporto, Loli. Yes, airport. Bo día. Bo día, good mona. Mona serás ti, Carlos, non insultes. Disculpe, señor, quixen dicir good morning. Bo día, good mona. Quero dicir good morning. Ai. Tá? Sí, tá, good morning. Good morning. Good morning, Carlos. I'm English. I go to Cancun holidays.
Good morning. Ai. E agora que facemos, Pili? Agora fálolles eu. Ben. Señoras e señores pasaxeiros, bo día, good morning. Fálolles o comandante, abrochen os cintos. Imos engalar, chegaremos a Cancún dentro dunha hora. A compañía aérea Pili Air desexalles unha boa viaxe. Ai, paren dun avión de verdade! Yes, yes, it's beautiful. Abrochen os cintos, good morning. Estamos na pista central preparados para engalar. Ei, teño fame! Non dan nada de almorzo neste avión. Good morning. A compañía Pili Air convida ao almorzo. Temos sándwiches de queixo, sándwiches de salchichón e sándwiches de xamón. Eu quero un sándwich de mermelada de pexego. Good morning. De mermelada de pexego non temos. Témonos de queixo, de salchichón e de xamón. Señoras e señores viaxeiros, imos atravesar unha zona de turbulencias. Agárrense ben. Turbulencia! Good morning. As turbulencias se remataron. Pois eu quero un sándwich de tortilla francesa. Good morning. De tortilla francesa non temos. Témonos de queixo, de salchichón e de... Good morning, señoras e señores pasaxeiros. Dentro dun minuto aterramos no aeroporto de Cancún. A compañía Pili Air agradecelles que teñan viaxado no seu avión. Abrochen os cintos, good morning. Ei, mami, papi, queredes facer unha viaxe en avión? Un avión? Tocouvos entón unha viaxe nun sorteo? Entón tocaríavos unha viaxe en avión nun concurso da tele? É unha sorpresa. Queredes viaxar en avión? Pois claro, encántanos viaxar. Good morning. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio. Carlos e tamén Tata. Falta chispa,